Grupo autor da proposición non de lei, señor Vázquez. Bueno, esforzándose para non perder a capacidade de sorpresa, imos decirlle, señor Santos, que cando vostede dice que os proxectos de autoconsumo teñen que ter o mesmo trato que o resto dos consumidores, discrepo profundamente, porque se o que se pretende é impulsar este tipo de proxectos, non poden ter o mesmo tratamento, terán que ter algún mecanismo de incentivo, tendrán que ter un marco normativo que favorezca que se desenvolva, pero é que non o digo eu, é que o dicen as normativas europeas, obrigan, son vinculantes co Estado español. E en segundo lugar, dice vostede que o sistema non está para favorecer a transferencia de recursos duns consumidores cara a outros. No, o sistema está para favorecer a transferencia de recursos dos usuarios ás grandes eléctricas. Eso é para o que está o sistema vixente. Porque o que é evidente, o que non se pode negar, é que o autoconsumo é bon para as contas e o balance do noso país, o balance comercial, nun país que é absolutamente dependente de combustibles fósiles, petróleo e gas. E bo para os usuarios, nunha crise económica onde moitos non son quen de pagar a súa factura eléctrica, o 10% do salario de moitos galegos, medio millón de galegos, vai para o gasto enerxético, o autoconsumo beneficiaría evidentemente a moitas familias cunha enerxía limpia e sostible. E bo para o medio ambiente, isto é evidente. E bo, polo tanto, para o interese xeral. Non prexudica a ninguén, me autocorrixo, si prexudica a alguén. Prexudica as grandes eléctricas, a esas eléctricas nas que engrosan os consellos de administración os cargos do Partido Popular. Temos o expresidente Aznar como asesor en Andesa, temos o exministro Acebes no Consello de Administración de Iberdrola, temos o marido da secretaria xeral do PP, a señora Cospedal, en Iberdrola, temos a Antonio Hernández Mancha en Enagás, temos a Rodolfo Martín Viña en Endesa, temos a Marcelino Oreja, fillo dun comisario europeo de enerxía en Enagás, a Ana Palacio en Enagás, a Isabel Tocino en Enagás, en fin, a lista é absolutamente interminable. Non é que haxa casos de porta xiratorio, de porta xiratoria no Partido Popular, é que o Partido Popular é en si mesmo unha porta xiratoria. É, como decía a canción de Xil Ríos, é como unha pedra de muiño que roda e roda, pero tritura non só a cidadanía, evidentemente que o pasa mal, sino que tritura a economía do noso país. Sí, porque isto ten unhas consecuencias dramáticas tamén para Galicia, onde, como aquí se dixo claramente, as enerxías renovables son potencialmente, poderían ser, un sector verdadeiramente estratégico e que permitiría, dende logo, mellorar o campo da innovación e da tecnoloxía moi necesitado de investimentos no noso país. Hai unhas datas, e con isto remato, acudían a Galicia de todo o Estado estafados das enerxías fotovoltaicas que foron prexudicados por este cambio normativo do Partido Popular. Aproximadamente hai 2.500 galegos, familias, 2.500 familias afectadas por este asunto, onde, cun marco normativo previsiblemente estable en base ás directivas da Unión Europea, investiron unha grande cantidade de recursos e agora mesmo o van a perder. E todo isto, igual que no caso das preferentes, coa complicidade do Partido Popular. Mais nada, agradezco o apoio do resto dos grupos. Gracias, señor Vázquez.